Bueno, estamos con Sofía Espiñeira, que ainda non leva moito tempo rodando aí na música, vendo outros proxectos de teatro e demais. Eu creo que se deu a coñecer nun festival, nun concurso que hubo en Teo de música galega, de música de autor. Como se che deu por presentarte aí? Bueno, xa levaba así anos na miña casa con poche. Mira, na ducha nunca se me deu por cantar, pero si entre amigos así, compoñendo cousiñas, porque me gustaba así tocar a guitarra, cantar. E bueno, cando me din conta, pois xa tiña así uns cantos temas que, bueno, que me gustaban e dicía, jo, pois me apetece pois compartilos, ¿no? Facer concertos e tal. Entón xurdiu aí a posibilidade de presentarme o concurso este de canción de autor ao lado da casa, ademais, e dixen, veña, imos, e coa sorte de gañar gravar o disco. Donde poden mercar o disco? Bueno, teño unha páxina web, Sofía Espiñeira, wordpress.com. Bueno, teño aí unha lista de distintos, bueno, librerías. Está en Pontevedra na librería Paz, está, bueno, en Ferrol, bueno, hai varios puntos en Compostela tamén, puntos de venda, que, bueno, así agora de memoria non os podería dicir, pero sí que estou intentando que por toda Galicia pois este así en algúns puntiños para que a xente poida mercar. E aparte de eso, de ser cantante, a que máis tes outros proxectos de teatro e demais? Explícanos un pouquiño que consisten. Pois, bueno, eu antes da música, pois estaba, bueno, sigo, non, no teatro, así con compañías titereficcións, Teatro Cubo, que facemos máis teatro infantil, familiar, bueno, de rúa, de interior, temos distintos espectáculos. E agora tamén estou sacando, bueno, tamén estou así vinculada ao circo, á danza. Que pau non tocas, entón? No sé. Teño un cacao de moitas disciplinas aí, non? Que, pero, bueno, teño así proxectos en cada unha delas e vou aí repartindo. E agora mesmo estou xusto, imos sacar en outubro, novembro, un proxecto que está así cerquiñado de cantautora, que é cunha rapaza contadora da Tropa de Trapo, que é Marta Ortiz. Estamos facendo un espectáculo xuntas que, bueno, ela conta historias sobre mulleres, eu poñolles música, tamén canto algún dos meus temas, chamase Matrioscas o espectáculo, está a puntiño de sair, iso é o último que estou a facer. E así, por cotillar un pouco, as historias destas mulleres están basadas en mulleres que realmente coñecedes persoalmente, non? Sí, pois, o sea, están transformadas en conto, pero a raíz de todas as historias ten unha base real de mulleres que coñeceu Marta, da súa familia, unha amiga, bueno, son todo protagonistas femininas, pero si son historias que parten da realidade, logo, bueno, lles dá a forma de ser transmitidas como forma de conto, pero si, parten de historias reais. E volvendo de música de autor, por exemplo, nos festivais non é un estilo que se suela ver, non hai moito, non, así na Galiza, creo eu. Que tal a acollida do público nas actuacións que xa tuveche? Pois moi boa. Eu tamén iba así como un pouco, non, o inicio de con medo e así de, pois porque igual os cantautores están como estamos etiquetados, sí, como algo. Eu tamén fago etiqueta. Que peñazo, que cansado, que non, vai vir aquí a chorar as súas penas. Pero non, a acollida moi boa. Tamén é certo que, bueno, teño cancións moi íntimas, pero tamén teño cancións así máis, bueno, que a xente creo que enseguida conecta, ¿no? As sinte propias de alguna maneira, unha maneira de sentir, unha anécdota, sempre contan algo bastante cercano. Entón, historias reais tamén. Sí, sí, en primeira persoa casi toda. Que pasará en este tempo inquero? Que pasará ese mañá me chovera, se caen tormentas que rompen o peito. Que pasará con meu futuro? Ai, que pasará? Esos meus soños non se cumprirán, ese o amor marchará longe. A soidade, a falta de liberdade, a enfermidade, a tristura casa baleira. E se o tempo parará de súpeto ou se pasará rápido demais? Non teño medo, non teño medo, non teño medo, non.
maña todo de un golpe cae. Use quizáis un día me perderá, se no atopo o que quisiera. ¿Qué pasará si se destruye de pronto me ular? Yo que construo deixa de medrar, y si es que esta maña deixan de estar. A soidade, a falta de liberdade, a enfermidade, a tristura casa baleira, e si o tempo parará de súpeto ou se pasará rápido demais. ¿Cómo di? Non teño medo, non teño medo.